Comenzamos, entonces. Bueno, bo día a todos e a todas, en primeiro lugar. Gracias pola vosa asistencia nunha mañá de sol abrileña. Estamos hoxe aquí con Paco Rivas para presentar o seu libro Marusía, unha obra máis das moitas que ten publicadas. Vou a ser moi breve porque vai a falar Vicente, que vai a falar un pouco xunto co autor un pouco máis a fondo do libro, non? Dicir simplemente que Paco é profesor de galego, ou foi profesor de galego, ainda que a cuestión profesoral sempre se le gana sangue, non se esquece nunca, non? As profesións cando gustan sempre están presentes, a pesar de esos retiros que tamén son positivos porque é o momento de escrever e de facer outras cosas diferentes. Filólogo e escritor, desenvolve un amplo labor radiofónico, sobre todo na radio, en todas as radios da zona, e ao mesmo tempo ten distintas publicacións literarias, lingüísticas, antropolóxicas ou mesmo pedagóxicas. Así que é unha persona moi multidisciplinar, diríamos, con moitos gostos diferentes, pero ao mesmo tempo complementarios, é dicir, gostos que todos teñen algo en común. Está moi vencellado, como mariñán que, nacido en Cervo, ao mundo do mar. E que Cervo sempre foi o gran pulmón industrial da mariña, xa desde os tempos de Sargadelos, da preindustria, e sigue sendo hoxe en día cerámica, evidentemente. Cervo, sempre que tuvo ese barniz industrial, el tirou ao mar porque o mar está máis cerca de nós, evidentemente. O mar conforma un pouco a forma de ser de todos os habitantes desta costa, non luguesa, sino mindoniense. Eu sempre digo, mesmo igual que Pablo, que está aí, porque temos que reivindicar a provincia. Se reivindicáramos a provincia de Mondoñedo, outro galo nos cantaría a nivel comunicacional, porque é moi distinto ser un apéndice da provincia de Lugo, esquecido e periférico, inda que somos máis europeos que ninguén, porque lindamos ao norte con Inglaterra e con todos os países nórdicos, pero a pesar deso, estamos grandemente esquecidos a nivel comunicacional, desde o punto de vista terrestre, debido a non ser provincia. Se fósemos provincia, outro galo nos cantaría. Bueno, dito isto, Paco está moi vencellado con todo o entorno natural, ca paisaxe e con todo o que é a mariña. A mariña, que é un mundo moi diverso, moi dispar e moi complementario. Un mundo de mar, de ribeira mar, e un mundo de chegada constante de comunicacións con outros povos ao longo da historia, e tamén un mundo de vales interiores que se meten para dentro, e incluso un mundo tamén de montaña. Tres mundos nun, complementarios, como unha trinidade, como unha triloxía. É autor de distintos poemarios. Como poeta destaca sobre todo por publicacións como Cantaruxos do meu mar e outras cantigas, publicado no ano 1999, ou De ti, perdidamente, no 2000, un trasfondo amoroso claro. Igualmente que Palabras perdidas no ano 2007, Entre nós e a pena Orxal, 2009, ou Camiñante de Ningures, publicado no 2012. En canto a narrativa, ten publicado Contos de hoxe para cantar mañá, no ano 2007, e no eido lingüístico e lexicográfico podemos destacar, sobre todo, os dicionarios fraseolóxicos. Son hasta 4 dicionarios fraseolóxicos que, para min, teñen moita importancia. Porque, curiosamente, o mundo de mar, a pesar de que é un mundo de vida e un mundo relacionado e ligado con gran cantidad de xente da mariña, é moi desconocido. Por desgracia, a literatura galega tirou máis sempre ao mundo interior, quizás debido a que tamén moitos autores eran do mundo interior, que ao mundo do mar. O mundo do mar foi un pouco o da mar, dirían os propios mareantes, os propios mariñeiros. Os de terra sempre falamos do mar en masculino, mentre que les falan en femenino. Pois este mundo da mar tan importante quedou moitas veces preterido ou esquecido, sobre todo porque ainda que se leva cantado desde a Idade Media con xente como Martín Codas, Mendiño e outros moitos, o certo é que é un mundo que non está tan estudado como o terrestre. En ese sentido, pois é de justicia decir que Paco é un dos avanzados, das persoas avanzadas, en canto é que sacou 4 dicionarios lexicográficos que son moi importantes, porque a recolleita de xiros, de adaxios, de refráns, de ditos, de palabras de todo tipo, é importantísima, porque senón é algo que se vai a perder. É algo, tamén unha labor que está ainda por facer en gran parte. A aportación dele é moi rica, moi importante,
pero ainda virán novas aportacións, incluso seguramente da súa propia man tamén. Iso demostra que é unha persona que sempre tuvo un contacto moi grande ca xente, unha persoa habituada a falar cos veciños, cos amigos e amigas, na rúa, nas tabernas, nos peiraos, que é onde se aprende realmente, no contacto diario, nese contacto que tanto nos enseña, porque a Universidade da Vida é un contacto co cotidiano, máis que os másteres que dicíamos antes, aquí en plan informal, os másteres que se regalan como churros. O gran máster é o vivir día a día, o evolucionar día a día. E xa sin máis, para non facer moi longo isto, porque Vicente vai a degullar un pouco, vai a falar máis en profundidade que eu, neste caso da obra, igual que o propio autor, vámonos deixar con Marusía, con ese título tan curioso, que nos explicará tamén Paco Rivas o porqué de Marusía. Moitas gracias. Bon día, gracias pola vosa asistencia ao acto. Vou continuar tamén o fío do que estaba comentando agora Carlos, e que precisamente estaba comentando antes con Paco, non? Eu creo que unha conclusión que se pode sacar do impagable labor que leva desenvolvendo Paco desde 1999, que publica o de Cantaruxo do meu mar e outras cantigas, non? Pois é que aporta un reencontro o mar significa un reencontro con Galicia, non somente no léxico, como tamén comentou xa Carlos, sino tamén, como dice o antropólogo García Ayud, o pescador aporta conhecemento, saberes á ciencia, non somente para o oficio e para a profesión, sino porque os que están no Paraninfo non andan a bordo. Entón, gracias á labor de ir facer unha recolleita, como leva facendo tantos anos Paco, pois é como se pode aportar ese coñecemento que vai máis alá do léxico, xa en primeiro lugar que é proverbial, portentoso o léxico gremial da pesca, pero ademais aporta ese coñecemento científico, non? E o outro día está Andrés aquí tamén na UNED, hai 2 semanas, no curso que nos está dando un historiador sobre Vázquez Lijó, sobre o patrimonio marítimo de Galicia, un compañeiro do curso, que é profesor licenciado en Ribadeo, preguntoulle, por que levanse a bordo cans? O profesor, o historiador, dixo que non sabía, tampouco. Entón preguntei a xente, Paco da Cabeza, que conhecemos todos, non? O pai do Bolero, que naceu no 94, xa ten 94 anos, cumplimos o día da Candelaria, comentoume, pois sí que antes, falamos anos 30, anos 40, cando empezou a andar ao mar, sí que antes as lanchas levaban can a bordo. E xe, por qué? Dice, pois non xe, dice, por qué? Pero cando había niebla, sempre ladraban cara a terra. Era o radar. Cando se perdían. Logo preguntei a máis xente, tamén dixeron, pois, por razóns o mellor nos portos, cando amarraban e iban de arribada a outros portos, incluso, pois, estaban aquí tamén, Mireio, un Celeiro, un Foz, un Purela, pois, telos a bordo sempre tes un pouquiño de meterlle medo así que eran roubar, non? E tamén, me volveron comentábame que cando caía un home ao mar, o can lanzábase por ele. Bueno, todas estas experiencias, se non la contan eles, ese Paco, na registra, máis aló do léxico tamén, que é importantísimo, é outro aporte máis ás ciencias. Me digo os portugueses, co mar é salgado porque está cheio de bacalhau. Este é un dito portugués, pero nosotros os galegos temos cantidad de ditos que os mariñeiros, non está aí, Tino sabe de sobra, que son coñecidos por todos, non somente aquí na Mariña, luguesa, ceos camudo, temporal vendaval seguro, non? Ou chuvia antes de vento, a ferravela métete dentro, mar a carreiros, auga a regueiros, cantidad de sol embarbado, nordeste ao rabo. Todas estas son experiencias do oral que se van transmitindo e que queda este coñecemento. Paco neste libro, outros máis non, vai facendo unha recolleita que é importantísima, aporta non máis algo de que sobe ben a tipo refrán, sino de que é como se aprende, non? Me acordo entrevistando a mi alma, o que naceu no 97, naceu no 97, preguntei, cando empezaches a mamar? E dixo, mira, empecé con 11 anos aquí nesta praia, e fun co meu pai, e iban co pai de Víctor, como le chamaba o pai de Víctor, o Cabo de Vía, que tiña fama de bastante bruto. E cando vexo aquel home medir cas zocas o socheo,
O socheo é a distancia que hai entre a ola que sube e baixa, non? Medindo así como cando escollíamos, non, poñendo unha foca sobre outra, dixo, meu pai, este home estoleu, e dixo, cala, espera, cando acabou de medir, dixo, podemos largar na capilla, que é unha faraqueira que hai cerca de Seíñas, non, está por aí cerca de Seíñas. Aquel home, sin ter sonda, sin ter para orientarse, ou ter un GPS e todo, sabía pola experiencia, que seguramente fose transmitido oralmente de pais e fillos, sabía que tantas medidas de zoca no socheo, o que facía, valía para largar a 4 millas de O mar que había nesa. Entón, todas estas experiencias que están sin recoller, pois me comentaba Paco, mándanos padriños, dicen algún dos da universidade, non? Claro, porque eles non van a bordo. Entón, é gracias a xente que anda na pesca ou na navegación, como o caso de Andrés, non? Que poden aportar, como dice García, saberes, coñecemento. Bueno, Perdona, cando empecé a Copa para Florentino, empezamos de inverno, andábamos ás brexas. Sí. Poñíamonos aquí na porta do Rancho Chico, o tío Ginés, e polo sonido do mar que había, sabía se valía para largar ou non. Temos dado volta para casa. Sí. A ver, canto máis vas aportar vosotros que... Bueno, a listaxe de refráns que podíamos dicir no litoral, sexa portugués como comentei antes, ou onde sexa, que ten algúns pacos recollidos, non? Pois é inxente, non? É enorme, non? É tan fértil en matices como portadora de coñecementos e saberes, como comentei antes, non? Esta é unha parte do labor impagable que leva a cabo, que leva desenvolvendo Paco Rivas desde 1999, como dixen antes, non? Pero tamén ao mesmo tempo está facendo, sendo cronista do noso, me chamamos moitas veces Paco, non? Cronista noso, ser testemunha do mundo do mar. Isto é combater tamén o desarraigo, non é relevo xeracional, pero por que non se dá, non hai unha cultura do mar de revalorizar, agora vai ser moda poñer esa frase tan equívoca, non? O de poñer en valor, non se pode poñer en valor que non ten valor, e dixamos revalorizar, darlle valor aquilo que nosotros deixamos de darle, pero que o tiña. E non se está dando, non? Pois a obra de Paco o que fai é precisamente revalorizar e reivindicar ese mundo, normalmente a profesión, na náutica ou na pesca. Eu fui máis que 2 anos ao mar, 2 graus, pero comentaba a Paco antes, unha das cousas que me queda claras é que o único ámbito onde somente se falábamos galego, hoxe en día cambian as tripulacións, evidentemente, primeiro cos das Rías Baixas, logo sobre todo cos peruanos, despois cos indonesios, pero o único ámbito que recordo falar galego é do nuestros barcos que tiñan o Ismao, Patria Casa Bosera, Miranda Barquera, e máis no Santo Niño do Remedio, que foi contigo, non? Era a bordo. O único ámbito, e iso é como un viveiro para que non se perda o noso, que é o noso idioma, que é un sinal identitario das vilas galegas. Este país non se entende sin a pesca, non? E non sei por que non se lle dá o valor desde as autoridades, desde os historiadores, desde as universidades, pero claro, como comenta Carlos moitas veces, a historia está feita pois, de estar lá dentro, non? Entonces... Era algo aqueles que eran estudiados que eran da universidade que viñan de Madrid, os Benjamins. Eses aquí viñan. Eran universitarios. Que se explique... Eran universitarios, ao fin do curso viñan conocer a vida do mar, eso. Pero eles estudiaban algo sobre o mar, ou non? Non, había os curas, había os de todo. Sí, non viña prepararse, é como se fose un curso de formación, un curso de formación. Que era moi pequena, devia ser no ano 50 e pouco. Sí. Bueno, pois esta reivindicación que fai do mundo do mar, o outro día tiñamos unha das clases da UNED, Andrés Sabio, que quedamos de acordo para dicirlle a xente, somos el 27, parece que somos este curso, para dicirlle a xente que hai, son a mellores mulleres, pero que os homes, casi todos, non todos, pero casi todos, son xente que anduvo ao mar. Entón quedamos Andrés e Maseu de acordo para dicirles, levade ese día, porque tínhamos a clase aquí en Capitanía e outra aquí, non? Levade todos a cartilla do mar se a tedes. Efectivamente, non solamente os homes, é que o Dolores, que é a muller de Andrés, por consorte, obrigamense antes a levar, ahora creo que non. Non, obligado non era, pero quixen que te vai. Pero é que Carmita da Regala tamén a ten. Porque viño de... Coincidimos en Cádiz os dos matrimonios.
Eles en unha naviera e nosotros outro. Bueno, eu que quería dicirles á xente que estaba ali, porque me dixen, va da libertad do mar, cando falamos antes Moiseu deste tema, era para que tamén o profesor que nos dá, o historiador, que vese que a nosotros podemos perder o carné, podemos perder algún suflequillo, pero a libertad do mar temos lá con nosotros sempre. Dame un valor, porque é un sinal identitario e tamén un aprecio, unha estima grande, non? Eu agora vou dar unha sorpresa a Pablo, porque se me dixen varias veces que pensei que lle mandar, que lle mandei, afortunadamente, pois queda ben agora. Vou ler, non tuvo que hai aquí, 4 libros nada máis. É un texto do 26 de outubro de 1591, Antonte. El Cabildo aforó a Andrés Pérez de Pedrosa, vecino de Lieiro, puerto de San Ciprián, para él y para uno de sus hijos, nietos y bisnietos, la Veiga de Pedrosa, cita en el dicho puerto de San Cibrao, que partía de la Cruz das Pesqueiras por el camino que iba por Lieiro hasta la Cruz dos Volanteiros, y volvía por el camino que iba para Pedrosa hasta el marco de Prado de Andrés Pérez de Pedrosa, y de allí a otro marco que partía las edades del referido Andrés Pérez, y de allí hasta la mar. Es decir, a referencia marítima nas vilas mariñeiras, evidentemente, aparece como sin nada de importancia. E teño outro que non vou ler, simplemente non máis que o primeiro librón de 1616. Gabriel Sardina, pescador, vecino del puerto de Cilleiro de Vivero, e Alonso Fernández, outro de Fabretal. É dicir, os apelidos, aparte dos como sabe o filólogo, aparte dos patronímicos, e a maioria dos apelidos hai tamén toponímicos, evidentemente, pero os patronímicos son os que se derivan dos nomes, non? De Fernando Fernández, de Gonzalo González, de Rodrigo Rodríguez, de Lope López, de Pero Pérez, pero moitos, eu estou convencido, porque vexo en censos, que tiñan outro nombre, aparte dos dous apelidos, tiñan entrecomillado como se fosse o alcume. Era para eles, máis nada, a mí non me esteña nada que este Sardina, que viñese dun alcume, non? O da profesión, En 1800, o censo de Celeiro parroquial, desde 1800 a 1840 e pico, todos os apelidos que hai levan, por exemplo, Primeiro empezaron os oficios en cando xa a población era os señores feudais non daban controlado ao personal, empezaron a vir os oficios en que significan fillo de. Entonces o señor Domingo, fillo Domínguez, fillo de Domingo, López, fillo de López, Rodríguez, fillo de Rodrigo. Cando xa non deron controlado cos oficios en empezaron os alcumes. Feo, Oreja, hai o ministro Oreja, non? Sí. Julio Feo, o Sardina, por exemplo, e logo as profesións tamén. As profesións que os lugares que ocupaban, pero non era máis unha forma de controlar os vasallos, claro. E os máis que máis estenderon foron os oficios en que son fillo de. Sí. Eu son Domínguez, por segundo apellido, sería un fillo de Domingo. Logo, os toponímicos, como os versos nomes, vou ler un texto breve rapidamente e vou ler por qué. Na taberna do Coreano, que é un dos 15 relatos que non quero destripar no libro, que fale mellor con máis autoridade que a mí. Pero ler nada máis que un exemplos. A taberna do Coreano era unha velluca, unha taberna modesta, non? Pequena, modesta, que dice aquí. Na velluca do Coreano había hoxe moito batifondo, moita algueirada, metías o tempo, metías o mar, metías o vento. Era noite de nordés frescachón. Os mariñeiros, coas cuncas afogadas en viño do Ribeiro, estaban a quentar o alento e as olladas por mor da invernía que estaba a petar na porta, nas fiestras e ata nas almas dos homes e das cousas. Abarloados á barra, ao Peirao, atracados de proa para ter máis espacio, de non ser así, sempre había alguén que moumeaba. A barra tiña entre 3 e 4 metros de eslora por medio de manga. Dixo unha voz por banda de babor, dixo outra por banda de estribor. Que quer decir con isto? Paco navega na linguaxe vehicular mariñeira. E os mariñeiros, que un día eu teño conta leimou 20 anos aos días de mar, como están contados, e os mariñeiros parece este é outro irmão, pero o maior pero a maioría deles mesmo pasou igual, desde que empezaron ante boteiros, empezou con 11 anos, cando se van a xubilar con 60 e pico, leva máis días de mar que de terra. Se levaba 40 anos, non teño porque dixo os días o diario de navegación dos 3 barcos, e tiña 42 anos en 30 metros de eslora.
ainda non, o padre que non tiña internet. É como a él, pero como a él todos, non quero falar mesmo, como a él todos, Andrés pode dicir na navegación, non? E que na navegación, afortunadamente... Eu fago en junio 42 anos da Mercante. En junio 42 anos. Se contar os dous da Tarrafa. Isto entonces entendes que o que escribiu aquí Paco non é unha poesía, forma parte deles. Teu sogro contaba-me túa sogra que cando se retirou despois de tantos anos navegando Antón da Mora, que dixo, levantabas o meu home ás 6 da mañá e iba para o porto e viña ás 8 e dixo, non hai naide. Claro, porque estaba acostumado de andar a bordo e quedou-lhes a linguaxe. Os mariñeiros, ele comenta isto que acabo de dicir agora, nosotros tamén dicimos de treiro, atraca aquí que hai muere, cando vai coller a barra do oeste. Eu vindo do seminario un día en Foz para o autobús, entraron uns mariñeiros que iban ser de Foz e dice, vende ser tan pouca. Isto, tío, pois siguen, mas todos atopanse por aí e tal, si, iba para leste e xa entenden de sobra onde vai, mesmo nunca dice cando vai para a casa, dice, bueno, vou levantar o horizonte, nunca dice vais, dice, confundemos aquí, dice, están sempre navegando. O mariñeiro non vai ter compras, vai fazer víveres. O mariñeiro nunca se emborracha, dá bandazos, vai metido de proa, leva a taza, leva a nevera sellada, todo é unha linguaxe. Levar a chimenea a popa. Levar a chimenea a popa. Bueno, non me vou enrollar máis, pero o que si queríamos además que xa para deixar unha palabra a que ten que falar, non? Deste mundo salgado que nos fala da riqueza, agradecerlle o labor que leva facendo, non? Este universo mareiro que recrea Paco é unha reivindicación privilexiada, como dixen. A súa escrita é unha necesidade da cultura, é unha revalorización do acervo patrimonial que atesouran as vilas mariñeiras e que é identitario da Galicia marítima. Eu coido que Paco tampouco se explicaría, como dixen antes, por certo, non dixen, a literatura empeza co mar. A Odisea está considerada a primeira, a Ilíada de Odisea, a primeira obra literaria. Pero é que no século XX está considerado o libro máis lido do século XX, excepto os religiosos, por razóns obvias, son máis lidos, non? Está considerado a Illa do Tesouro de Robert Stevenson, non se entende Illa do Tesouro, senón a presencia do mar, non? Entón, eu queria dicir que Paco creo que tampouco se explicaría nin a súa literatura, nin el, se non fora por esa paisaxe, como todo ser humano, a veces á beira do mar varando as zozobras, ás veces sentíndose como peixe na auga, neste cosmos de maruxías e xeixos turquesas, millas sucando a rosa dos ventos, daquela o poeta das marismas. Ele vai nos contar. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos. Moitas grazas a tanto a Vicente como a Carlos. Eu sempre digo que non hai como ter amigos para que te presenten, porque sempre te deixen quedar ben. Entón, primeiro falan os amigos e tú xa tes todo o traballo feito. Que teño que aportar eu aquí? Pois moi pouco, porque da miña trayectoria, pois Carlos dixo suficiente do libro, está claro que o ten moi entendido. Vicente dixo claramente o que eu pretendo. Eu que teño que dicir é que eu quizás necesitei máis esforzo ca outra persoa, calquera da maneira, porque eu non son daqui. O sea, nacín accidentalmente aquí. Meu pai é de Castro de Rei e miña nai de Lavacolla. Eu aquí non teño nin tíos, nin primos, nin na miña casa, meu pai era guardia civil. Na miña casa non se falaba de mar, nin de nada. Non se falábanse as cousas normales, pero nunca, eu creo que era o único neno de nois que na miña casa non se falaba de mar. Eu que fixen, pois desde moi pícaro, escaparme. E iba para o porto, levábamos nos botes, Julio de Hermida, o Coxo, era o que andaba por aí pescando, Toni de Dolor, e toda esta xente, levábamos pulpos, e aprendí, pois, moitas cousas. Aos 10 anos eu xa marchei para Lugo, despois para Santiago, e viña nas vacacións. Por lo tanto, a incorporación miña do mar foi gracias, o que tu dicías moi ben, aos amigos, a xente que desde moi pícaro me levaba con eles. E despois, obviamente, que amigo mar, claro, sempre me chamou, entón intentei recuperar todo isto que esta xente de aquí, que os vellos que se estaban a morrían os dicionarios, e digo, isto non pode ser, isto hai que conservarlo. Entón levo toda a vida, en realidade, recollendo, cando máis me dediquei a partir de tomar notas, de grabadora e tal, pois digamos que levo 20 anos ou así,
saíron dai 4 dicionarios léxicos e fraseolóxicos do mar, e a partir desa recollida tan basta de léxico nestes 2 últimos dicionarios, que por certo teño que traer, non sei se de biblioteca aquí, pois sinto non terme lembrado hoxe, pero teredelos os 2, porque teño na casa algúns exemplares, e teño un que saliu en 2015, que é de un dicionario fraseolóxico do mar, só frases feitas, son unhas 3.000 entradas. E teño un que saquei o ano seguinte, que ainda me decía Paco Fernández Rey, que é o prologuista, decime que o necesitas para entender a fraseoloxía. Un de léxico, que ten outras tantas entradas, que saliu no 2016. Un titulas entre a valo e a zaranda. Entre a zaranda porque fan referencia a unha das primeiras palabras que aparece no dicionario, que é a valo, corresponde por orde alfabética, e zaranda, que é efectivamente a última palabra do dicionario. E outro titulas, como se titula? De punta a chicote. De punta a chicote é unha expresión moi mariñeira, que significa o todo, o total, de punta a chicote. Toda esta riqueza léxica, tanto léxica e fraseolóxica, unha vez que a teño, eu son esencialmente poeta. Poetas somos casi todos, sobre todo os que nacimos na beira do mar. E o poeta non é só o que escribe. O poeta é aquel que decía Pablo Neruda, o poeta é aquel que non deixou, que non perdeu a mirada de neno. O sea, todos os que temos algo de neno ainda somos capaces de facer poesía. Outros somos capaces de escribila. Pero non é necesario. Unha mirada ten poesía. Unha acollida da man con ternura entre 2 persoas ten poesía. A poesía é a forma de entender o mundo. É unha forma de entender o mundo e de movernos por ele. Por tanto, eu esencialmente son poeta, pero dixen toda esta bagaxe máis as historias que me contaban de pícaros mariñeiros, é algo de fantasía que ibas metendo, non? Porque este libriño, decías tú, de Ti perdidamente, que son uns breves poemas de amor, todos eles, decía alguén, que me escribiche tanto poema de amor e tanto, mira, é que os poetas, como decía Pessoa, o poeta é un finxidor, finxe tanto que atador finxe que dor. O sea, somos capaces de finxir. Un narra nos seus poemas, conta aquilo que lle pasa, aquilo que lle gustaría que lle pasara e aquilo que unha vez lle pasou. E claro, un pouco aquí nestes relatos tamén ten moito de poesía, evidentemente, estes relatos, pero ten moito tamén de vivencias. Aquí o mar está sempre presente, sempre. Os traballos do mar, tratei de reflexalos máis ou menos. Digamos que neste período que marca moi ben Pablo cando presenta este libro, este período dos anos 40, 50, 60, que eu, bueno, aqueles señores vellos que os chaveas e todos aqueles de nós que me levaban con eles, me narraban, non? Entón, esas profesións, a pesca do cazón, ratos, as sardiñas, despois hai un pouco de imaginación neses finais, que ao mellor hai unha morte ou hai algo misterioso cando aparecen, pero bueno, hai que deixar tamén ao lector un pouco ao final un pouco de suspense, e deixo os finais a veces abertos para que o propio lectora descubra ou diga, bueno, ao final o barco perdeuse por entre a néboa, os remos quedaron ali flotando, pero non digo que morreu ninguén. Ala ti. E que aí me acusaba de que todos son relatos de morte. Dixen, bueno, pero a morte está tan implícita, nacemos para morrer. Nacer é un pouco empezar a morrer. Imos navegando hacia un porto de ningures. O enterro de Indalecio, que é unha metáfora boa sobre isto, non? Un morto que non existe, pero hai un enterro con todas as da lei, como ten que ser. Ustedes saben que, bueno, non teria por mentir, non, pero falando desto que está contando da morte está presente, e de que ainda mortos o que tira a xente do mar, cando che María de Sisa morre, sabedes que por orden de él, antes deixaba dito que lle dixeran dar un paseo antes de levar ao cementerio a despedirse do mar. É o champeu, e o champeu fixe igual. Hasta na morte que vir aquí. Eu vin o día antes de morrer a Trónimo, que viña o corre sempre no coche, como
vino, onde sabía que estaba mal, e meu dado o paseo no coche por aquí como para despedirnos, non? Sí. No enterro ese, ademais, hai un pouco de maldade, porque o morto, o hipotético morto, estaba disfrutando porque os levadores, que os levadores iban de solene, traxe solene, riguroso moito, digo, pois, nada como hoxe aí nun coche deses con un tío sentado ali que además nin conoce o difunto, que eso é moi grave, porque os levadores éramos viciños. É dicir, que máis placer lle podía producir ao morto que aquel co que tuvera disputas por un pedreiro ou algo así, que irle mancando no ombro, non? E claro, pues, este home de Sala así encargado que lle quería mancar ben no ombro a aquel viciño que o jodera, non? Entón, eu trato de ser o máis fiel posible a todos, métolle fantasía, métolle imaginación, obviamente, pero os ditos, a linguaxe está moi cuidada. Teño que dicir que a min estes relatos levaron moito tempo, porque cuido ao máximo, e busco a palabra precisa. Máis que os narradores, os poetas, estamos moi afeitos, porque poesía, cando escribimos, Neira, que está por aí, sabe moito disto, máis que a min, seguramente, gustanos xogar coas palabras. Hai que buscar a palabra aquela que non di o que quero dicir, pero efectivamente o está a dicir. O significado que ten o dicionario, ese dallo calquera. Entón os poetas temos a obriga de buscarlle outra interpretación a esas palabras. Aquí hai un pouco diso, non? A prosa poética abunda por aquí. E dentro do inicio xa a xustificación do título, que vos podría dicir mar usía, eu descompuxen a palabra marusía dividina, porque a min estes vellos que digo que iba ao Porto e me sentaba ali con eles mirando, como decías tú, co da zoca, miraban sempre a pena chá. Miraban ali no Porto de Naxo, me chama a pena chá. E en función de como rompera o mar non rompera, eles xa decían, pois imos, non esta tarde non salimos, esta tarde saímos. E había unha o da zoca, eu teño unha recollida dunha zoca, pero non era exactamente o que dixes tú, pero moi similar. Poñía unha zoca e se enchoupaba auga dentro, se entraba auga dentro, cos charpazos, se entraba auga dentro da zoca, é que non podían ir a non sei onde. Se na zoca non entraba auga, é que podían ir a non sei onde. Pero eu teño visto esa zoca por ali, onde a ponía, como andaba a zoca por ali. E dixíanme, ves como lle saltan os charpazos ali? Dixen, bueno, pois entonces hoxe vai a vir vento de norte, non sei exactamente o que dicían, O sea, que a sabiduría pola experiencia é fundamental. Hoxe teño recollido frases como hoxe navegan o aparato, antes navegaban á vista. Hoxe, cando eu con Tom este armador de Foz, que é amigo meu, con que recollí moitas cousas con Tom, non hai moito, e me dicía, levasme, levo toda 20. E dicía, eu te levo, pon pro leitón. Pon pro leitón, non me dice, levame o leitón, pon pro leitón. E embarca, non di sube, embarca. Entramos no porto que na bar, que dicías tú, a ver, ao face de muelle, atracada de proa, que se non atracadas de proa non cabemos. Ou aquel outro que é moi boa, un mariñeiro dali, que era mariñeiro dun barco deles, que era un pouco tatexo, prendía un pouco na fala, un rapaz de Foz. El rapaz non, pero ainda fala como os mariñeiros. E dixíanos un día, fucha a discoteca, e así ele un pouquiño, un pouquiño limitado, podíamos así, non? Si, foi unha discoteca, tal se foi, me cago, me invitei a unha rapaza, e comeu unha carnada e cagoume no mocedo. Puxeronlle un cuba libre a rapaza bebeu o cuba libre, e por Deus, comeu unha carnada e cagoume no mocedo. Expresións dese tipo moitas, cando chegan os veraneantes, non? Ven o peixe do limpo, cando se marchan os de xullo, veñen os de agosto, vanse o peixe mouro e veñen as ave frías. Ou cando pasa unha muller que é de cubas e máis tal, este popera. Ou das borracheras, leva a chimenea a popa, ou de ten a nevera sellada. A nevera sellada. Pero é moi curiosa que ainda cando ten a nevera sellada, cando dice, pero vámonos para casa que tes a nevera sellada, dice outro, cara, que ainda me queda un casillero. Ainda me queda un casillero. Desde 2003, mira, Flecha onde hicimos unha reunión con Teosón, nas de vecinos,
chegou tarde e dice, acabou o señor Gasol e dice, casi me deixa varado na carretera. Pero non dice por facer un chiste, é o que lle sabe. Cando estábamos, como chaman, cando estábamos nas reunións da asociación de veciños, e me dice, a ver apura, porque era o secretario, e dice, a ver a boga, pero avisaríalle sempre. Queria comentar, bueno, unha da miña pandilla, falando das chavalas da discoteca, cando vi unha rapaza que non coñecía, que non era de por aquí, e dicía, este peixe do fondón. O de peixe do limpo, o peixe do coberto, utilizábamos moito incluso os pícaros, non? Os mocetes, vaya. As que eran morenas, as que eran valientes, non? Pero despois estábamos na discoteca, aquela xógara que había fora, discoteca xógara, que ademais era unha lancha que tiña auga por os lados, terminábamos todos mollados ao final, non? Pero dicía, que a miña viñas para hacia un lado, dicía, que hai mozos por aí, estamos seguindo, e ligaches algo, dicir, eu deixei os aparellos largos. Sí, tamén só aquí. E agora que está, antes permitir unha interrupción, xa interrumpo máis. Hai un Manzano cando morreu, o Monaguillo, que é o cura, don Vicente, foi levar a extremaunción, a unción de enfermos. Era un home de fe, ou crente, por lo menos. E dixolle, nada máis ver entrar na habitación, eu tinha 10 ou 11 anos, e dixolle, o señor cura, dixo don Vicente, métame o práctico a bordo. Alguén que quería outro curto, non? É dicir, métame o práctico a bordo para... Si, non, teñen para todo, quen cante a rula, para demostrar algo, cando discutes, mira, quen cante a rula, ou der unha cartilla cando te despiden algo, non sei que, o da cartilla, moito, despois o de... O colchoneta. Exacto, despois é moitísimas máis, non hai... Por eso toda esta xente maior hai que recuperarlle todo o que salen, porque os novos, efectivamente, é obvio, é lóxico que todo o que se deixa de practicar, o léxico pérdese con esas cousas, claro. Se non se rema, pois non van saber o que é cinglar, nin van saber o que é ciar. Non, porque non reman. Igual que no interior xa non saben o que é un adival, os rapaces nas aulas, porque eu te pregunto a compañeros meus, e que tal che vai co solo léxico do interior? Nada, xa non saben o que é un adival, o que é a toboalla, nin o que é o loro, non o saben, claro, porque se perden os oficios. E aquí exactamente igual. Suben ao barco, métense a dormir, e van. Antes non, antes iba unha proa mirando, seguíanse, pescaban polo toliñal, polo non sei que, tiñan as súas. Agora pescan ao aparato, como dicen eles. É igual que cando, supoño que aquí tamén o coñecedes, cando venden, como che poño isto cando venden a rúa? Como che poño isto? Ponme a mitade ao contado e outra mitade en avión. Non sabías? Sí, sempre dice a mitade en avión, que é no IVA, ao revés, sin IVA. A mitade en avión, o sea, puxeron o IVA ao revés, entón non IVA, entón están así, pero eso está instaurado, xa está instaurado. Os ditos fíxanse na fala polo expresivos que son, pola claridade, polo inxenio, pero non sempre, porque o noso ilustre don Ramón Otero Pedrallo intentou poñer o Castromil do aire. El cando iba a Lavacolla, iba a coller un avión, pois intentaba, o Castromil era a línea de Coruña, Santiago, todos os autobuses da línea de Santiago eran os Castromiles. E intentou o Castromil do aire, pero non se fixou. Non se fixou, sin embargo, un mariñeiro ingenioso do ano catapún, pois fixou calquera outra, non? Iba justificar o título de Mar Uxía, Mar e Uxía, que era o tratamento que se lle daba a estas categorías militares, creo que era coronel ou xeral ou algo así, non? Entonces, a min estes señores, estes mariñeiros, sempre me dicían ao mar hai que tratalo con Uxía, hai que tratalo con moito respeto. Eu que trato de poñer aquí, porque en todos os relatos hai de todo, hai morte, non hai morte, pero hai sempre un respeto grande ao mar. O mariñeiro, o mar forma parte dele, por suposto, respeto, e sabe cando pode, a veces tamén se equivoca, non? Ou máis que se equivoque, eu creo que a necesidade a veces, non? Levo a facer cousas que despois, claro, pagas. O mar tampouco é piadoso a veces, non? E os relatos salpesados, o subtítulo, pois, está clarísimo. En canto ao contido, pois,
eu teño un pouco máis que engadir. Son todas referencias a feitos cotiás da vida mariñeira, a como pescaban, como eran os barcos, como eran os traiñeiras aquelas que tiñan enois, a pesca do cazón, como largaban, como aparece todo aí reflexado máis ou menos fielmente, pues, meténdolle algún tipo de fantasía. Pois a historia, claro, na taberna do coreano, pois aí xogan o truco, pero aí toman vida hasta as moscas e a cunca. O sea que aí hai que tamén lelo un pouco para divertirse, porque ao final a cunca tamén termina abarloada, ou digo a mosca, é caída ali no medio, mentras hai tamén unha visión bastante, eu son bastante cinéfilo, hai unha visión bastante cinematográfica da historia da Baiuca. Pódese facer incluso un curto con toda esa vida que está vendo ali toma vida desde John Coltrane que está sonando, John Coltrane que está sonando aí, non? O coreano que era un extraperlista non só de material, senón tamén de soños, tamén extraperlaba con soños, e aí hai un mundo, hai un mini universo que hai en calquera taberna que estades vos, que soredes moito máis camín de mar. Xa digo que eu son fillo de mariñeiro, nada, o que pasa que considero hoxe en día xa fillo de mariñeiros, non? Pero neses micro universos que hai nunha baiuca, nunha taberna dun peirao, eso é alucinante. Eu teño aprendido tantas cousas simplemente estar parado mirando. Conto-vos unha anécdota para rematar. Eu estaba vendo a taberna de ali de Nois, de Barbrea se chamaba, que hoxe non existe, non temos nin bares de Nois. E ali eu estaba, non sei se facendo un solitario ou así, e había dous mariñeiros que estaban un vivo, outro falleceu. E había, a barra facía, sabes, isto era alta aquí e aquí era máis baixo. Un estaba sentado nun taburete, outro estaba de pé, arrimado así a unha columna. Estiveron parolando, bebendo, porque acaba un enchían, non mandaba, non hai un falle, ou daquilo non falla mandar. Eles arribabanse ao peirao, cando chegaba o outro xa plum, enchía. Entón falaron, parolaron, e sabedes o que falaban, eu non estaba escoitando, pero Dios. E houve un momento que se daron así, un mirando para outro, un sentado e outro de pé, mirándose. E diciu, xa ves? E di outro, bueno, que queres que che diga? E bueno, logo, arrancaron, marcharonse, e dixen, bueno, eu non hai forma máis extraordinaria de dicir, estamos borrachos, non sabemos que facer, non teño máis nada que contar. Tú tamén estás borracho, vaite para casa. Se dixeron todo, podemos encher un folio de todo o que se dixeron con, non sei se foron exactamente as frases que estou dicindo, pero máis ou menos, non? E bueno, logo, sabes? Que queres que che diga? E arrancaron. Iso foi unha genialidade. De feito, eu teño algún relato, metino algún relato textualizado porque me pareceu unha genialidade. E iso que se chama, os lingüistas chamamos de economía da linguaxe. Nada máis, moitísimas gracias, que se o ledes que vos guste, sempre que me teñades que aportar cousas, decidemas, para mí, eu son un ignorantiño dentro do que vos sabedes. Os dicionarios virán para esta biblioteca, seguro, e para Vicente verá outros dous extras. Moitísimas gracias a todos. Que for unha pregunta, que hai xente de mar? Sí, sobre todo E de bar tamén, vamos tomar algo. O de mar é... Vamos a atracar. Vamos a atracar. Espera, que quere que irmão de Se teño que aportar alguna palabra, primeiro está meu irmão. Oye, un día con Remitos que acuso, o irmão deste ramo, e viñamos falando tres, e se damos conta, enrollamos falando, pero non sabe. Non daban dado, e de frente, e xa teño chico. Todo migrante. Ahora vamos. A ver, Sí. Deixade un bólico.